Moitas gracias. Estou moi contento de poder estar nun acto organizado pola Academia de homenaxe a Valentín Paz Andrade, de reflexión e do que el nos permite, a súa obra nos permite, reflexionar ao redor dos problemas do país e do mundo, non? Por tanto, agradezco-vos moito que me tiverades convidado a estar en esta sesión tan ben acompañado, non? Con todos vos. A verdade é que non sei en media hora que é o que vou ser capaz de sintetizar sobre as cousas que eu quixera decir a partir da obra económica de Valentín Paz Andrade e, sobre todo, pola cantidade de cousas, de temas que evoca para o presente, non? E polo que nos obriga lendo a él na súa reflexión sobre os problemas económicos dunha etapa histórica crucial do noso país, pois como, digamos, lendo os seus diagnósticos, lendo as súas propostas, naquela altura nos obriga, no momento presente, a volver prácticamente sobre os mesmos temas, e non digo que exactamente nas mesmas circunstancias, pero sí cos mesmos problemas de fondo, non? Entón, nese sentido, como son tantas as cousas, son tantos os aspectos que a obra prolífica de Valentín nos pon en riba da mesa, e son tantos os elementos e as ideas que debullan os seus libros, pois que faría interminable non unha reflexión seguindo un pouco o seu propio guión ou a súa reflexión, non? Por lo tanto, non sei que é o que vou ser capaz de sintetizar, pero o que sí quero decir é que, para empezar, que eu, a diferencia seguramente de moitos dos que estades aquí e dos que estades, desde logo, compartindo esta sesión da tarde comigo, eu son unha persoa que, por cuestións xeneracionais, non coñecín personalmente a Valentín Paz Andrade. Por lo tanto, o coñecimento que teño del é única e exclusivamente pola súa obra. Debo decir tamén, creo que é unha reflexión e unha autocrítica para os economistas deste país e para os economistas académicos que constituíron, de algún xeito, a Academia, que constituímos a Academia na Universidade Galega, que é certo que a obra de Valentín non rulou demasiado polas aulas das facultades de economía que temos no país, polo menos esa é a miña impresión, aínda que sí as súas ideas, ou sí moitas das análises que el fixo e que, sin duda, impregnaron moitas das obras importantes que se fixeron no eido económico na Galicia do último tercio do século XX, non? Entón, nese sentido, vayan esas dúas aclaracións por diante para decir que, de algún xeito, nos últimos tempos, nos últimos anos, debo decir que está aquí presente, pero debo dicilo que, en parte, por suxerencias do amigo e compañeiro Ferrín, entrei moito máis a fondo na súa obra, no coñecimento da súa obra, do que tiña feito no pasado, non? Por lo cual, para min, unha parte das súas cousas e, sobre todo, a profundidade que me permitiu a lectura a fondo de algunhas das súas cousas, pois é algo que non forma parte dun background antigo meu, senón que é o resultado dun traballo, sobre todo, como digo, nos últimos anos, nos últimos tempos, de coñecimento máis a fondo do seu traballo, non? Con esos antecedentes, pois vou a decir algunhas cousas. Eu creo que
Valentín Paz Andrade é unha persoa que ten unha enorme trayectoria, como vostedes perfectamente saben, e como ao longo deste congreso estou seguro que se viu, un home polifacético, como xornalista, como abogado, como economista, como empresario, como poeta, como ensayista, como político, etc. Pero, desde logo, no eido do económico, eu creo que é unha persoa que vincula dous aspectos que para min son tremendamente importantes. Un é a súa capacidade de reflexión e análise sobre a realidade económica de Galicia e sobre a realidade dos principales sectores da economía galega, cunha profundidade e un nivel de detalle que alcanza, digamos, un nivel que nos estudios da época non eran habituais, con unha visión de conxunto e unha visión teórica dos problemas do desenvolvimento económico e do desenvolvimento regional moi ben asimilada, que, obviamente, non é algo que poida ser, digamos, aceptado ou que poda ser, digamos, considerado como algo que vai de seu, porque el non era de formación económica, el era un licenciado en Dereito que exerceu a súa profesión fundamental como abogado e en algúns momentos como xornalista, non? Pero non era un economista de formación académica e tampouco non era un economista cunha actividade académica que lle levase, digamos, a estar nos foros e nos ámbitos onde a realización de diagnósticos e análises sistemáticos da realidade pois fora o seu quefacer diario, non? Entón, nese sentido, as súas contribucións tan consistentes, non? Tan consistentes desde o punto de vista conceptual e tamén metodolóxico, pois é algo que, sin duda, debe ser especialmente valorado, non? Hai outra cuestión que a min me parece tremendamente importante e é o feito de que el viviu e desenvolveu ao longo da súa vida unha constante reflexión sobre os problemas económicos e sociales do tempo e políticos, e esa reflexión foi, sin duda, como unha guía para a acción. Era unha persona, podo deducir eu da súa trayectoria, do seu diagnóstico, onde as análises e as reflexións que fai sobre estes aspectos non son tanto con unha vocación de erudición nin para facer currículum, senón que son, sobre todo, froito da súa reflexión para propoñer iniciativas, para levar adiante propostas e para levar adiante unha sensibilización da sociedade na que lle tocou vivir para afrontar, digamos, os retos do desenvolvimento económico, por lo tanto, diagnosticar os problemas e, ao mesmo tempo, formular propostas sobre as cuales se pudese asentar o desenvolvimento do país. En ese sentido, creo que esa forma de traballar e de abordar o coñecimento da realidade e a intervención sobre ela, pois convirtiuno en particular no que eu diría que é característico del, que é o feito de ser un emprendedor xumpeteriano, innovador, que foi capaz de poñer en riba da mesa iniciativas que eran efectivamente rompedoras e novedosas tanto no que se refire á formulación de propostas para o conxunto do país, para o desenvolvemento do país, como para a posta en marcha de iniciativas empresariais concretas. Desde logo, a súa participación no desenvolvimento e na modernización
do sector pesqueiro e de toda a industria alimentaria de Galicia, pois atestigua de algún xeito esta cuestión, igual que a súa participación activa froito da reflexión sobre a importancia do problema nos proxectos e nas tentativas de creación dun banco de investimento en Galicia, dun banco de fomento industrial en Galicia nos anos 60. Entón, nese sentido, creo que era unha persona que vinculaba dun xeito orgánico a reflexión e a análise da realidade que lle tocou vivir coa elaboración de propostas, coa elaboración de plans de acción efectivamente condicionadas polo marco político e institucional que lle tocou vivir, que foron, na maior parte do tempo, períodos de dictaduras, tanto na dos anos 20 como na que houve desde o 36 en diante. E iso, obviamente, marcou un campo moi estreito para as capacidades de trasladar e de poñer en marcha pois algunhas das ideas e propostas que el tiña. Eu diría que a obra de Valentín, a obra económica, sobre todo o que está e se recolle de forma moi sistemática a partir de Galicia como tarea e despois que desenvolve basicamente o mesmo esquema, pero máis en profundidade, cunha visión, eu creo que máis redonda do diagnóstico dos problemas do desenvolvemento do país en la marginación de Galicia, eu creo que son dúas obras fundamentales da historia do pensamento económico no noso país. O certo é que posiblemente non tuveron a difusión e a lectura que merecían. Posiblemente non houbo, polos ámbitos nos que el se desenvolveu, non facilitou que a súa obra chegara a un gran público, nin tan siquiera a un gran público académico. E a proba me remito ao que comentaba ao principio. Pero o que sí é certo é que a súa obra influenciou de xeito eu creo que moi directo e moi explícito pois algunhas obras que tuveron moita repercusión na historia do pensamento económico galego e incluso na elaboración do pensamento político galego do último tercio do século XX. E, en particular, xa que está aquí presente, aproveito para mencionalo, eu creo que hai unha grande continuidade na obra de Valentín Paz Andrade e a obra que Beiras fai no atraso, que é, sin duda, unha obra redonda, é unha obra donde, de algún xeito, con grande moi compacta, donde con un esquema conceptual e teórico pois moito máis elaborado quizáis co que había na obra de Valentín Paz Andrade, pero donde de algún xeito se condensan de forma, como digo, moi compacta, moitas das ideas, moitas das reflexións que estaban presentes de algún xeito na obra de Valentín. Entón, nese sentido, exagerando un pouco, hasta se podería casi decir, e digo eu desde fora e sin sabelo, pero hasta se podería considerar de algún xeito la marginación de Galicia como un borrador do que logo foi o atraso económico de Galicia. Obviamente, con unha visión, como digo, con unha precisión conceptual e quizá cun marco ideolóxico e político moito máis definido no que é o atraso que na obra de Valentín Paz Andrade, pero sin duda
donde os temas de reflexión e as ideas forza, pois de algún xeito estaba tamén presentes na obra de Valentín. Por lo tanto, quero decir, e digo isto como podía decilo para moitas outras obras que se escribiron en Galicia nos anos 70 e en particular pois sobre o que son obras de carácter xeneral sobre os problemas demográficos e da población de Galicia ou sobre os problemas financeiros de forma máis específica ou sobre os problemas do sector pesqueiro, por exemplo, donde, sin duda, a súa contribución foi crucial para entender os problemas e as potencialidades dese sector en Galicia e a súa pegada está presente, moi presente na obra que sobre ese sector se fixo no país desde os anos 70 en diante. Eu creo que a obra de Valentín Paz Andrade ten, podemos facer unha lectura, ou faría unha lectura del tamén en clave do que significa no pensamento económico político do galeguismo, e eu vexo a obra de Valentín como unha versión, digamos, do pensamento económico relativamente matizada con respecto ao que foi digamos, o tronco central do galeguismo da posguerra. Eu creo que a súa obra entronca moito con algunha obra de principios do século XX, que é a de Lois Peñanovo, e eu creo que eu vexo, polo menos, a obra de Valentín Paz Andrade como a de un galeguista máis orientado á preocupación pola modernización e a industrialización do país, máis cunha visión, diría, máis productivista industrialista e, polo tanto, tamén máis focalizada no mundo urbano, máis amistosa co desenvolvimento industrial e urbano frente a outra tradición do galeguismo que quizáis estivo máis, digamos, máis influenciada ou mantivo máis presente unha certa visión máis apegada á tradición ruralista e que era máis crítica co mundo urbano e co que conlevaba a, digamos, a difusión da industrialización con respecto á configuración do país e que, de algún xeito, tiña esta última, a súa vez, tiña ou tivo, desde o meu punto de vista, dúas ponlas que de algún xeito se complementaron, unha máis tradicionalista, que sería, pois, o mellor a que arrancaba de Risco, non? E outra que é a que nos anos 60 se configura como unha opción anticapitalista, non? Onde de algún xeito entón aí se vincula o rexeitamento ou a visión máis crítica do desenvolvimento industrial e urbano cunha visión máis crítica do que significa o capitalismo. Pero, en calquera caso, eu creo que non coñezo a intrahistoria das relacións dentro do galeguismo da posguerra e a relación entre unha parte do galeguismo e Paz Andrade en concreto, pero lendo a súa obra dáme a impresión de que hai aí como unha certa diferenciación, por decirlo de algún xeito, non quero dicir unha fisura ou unha fenda, sino unha diferenciación no acento, na visión e na perspectiva coa que abordan os problemas de futuro para o país. En ese sentido, obviamente, esta posición está moi relacionada con que eu antes comentaba do seu papel personal en iniciativas empresariais e en iniciativas financeiras nesa altura. Precisamente porque eu creo que Valentín Paz Andrade, polos seus textos se deduce, é unha persona cunha vocación moi pragmática, moi pragmática e que, sendo consciente das limitacións e das condicionantes do momento e o entorno, pois aposta
claramente e decididamente polo posibilismo. Non? Así o enuncia en la marginación de Galicia. Non? En ese sentido, pois eu creo que as apostas que fainas xustamente propoñendo iniciativas e ideas que poden contribuir á modernización do país e ao desenvolvemento regional, na perspectiva do que significa isto na teoría económica do desenvolvemento regional, nun contexto no cual, efectivamente, iso forma parte da problemática do momento. Non? Os anos 50, os anos 60 son os anos do desenvolvemento económico en todo o mundo, da preocupación polo desenvolvemento, do gran desenvolvemento industrial en toda Europa e en moitas áreas do mundo, e era, digamos, o paradigma da modernización da economía e das sociedades o que xiraba ao redor dos proxectos xustamente de industrialización. E toda a súa obra, polo tanto, vai orientada a, de algún xeito, diagnosticar e propoñer, facer propostas nesa dirección. Como o tempo se vai esgotando, quixera poñer de manifesto, para finalizar, dúas cuestións que a min me parecen moi importantes a partir da obra de Valentín Paz Andrade. Unha é que, bueno, el fai un diagnóstico dos problemas do desenvolvemento económico do país de carácter estrutural, onde combina, digamos, análise ou a referencia a factores que veñen de moi atrás na historia, non? Algúns dos cuales mencionaba agora Camilo na súa intervención, vinculaba, trataba de interrelacionar os factores internos que explicaban, digamos, a situación de marxinación de Galicia e os factores externos, vinculaba os aspectos máis estrictamente económico-productivos e os aspectos que son máis claramente sociais e políticos, dáballe unha enorme importancia ao papel das institucións, como por outra parte era unha cuestión central nas teorías do desenvolvemento na época, e dáballe tamén mesmo moita importancia á dimensión cultural e, en particular, a lingua. De feito, en toda a súa obra económica mete sempre unha serie de capítulos dedicados especificamente á lingua para sinalar ao mesmo tempo en que medida o feito de non ter disfrutado do uso normal da nosa lingua pois dificultou o aproveitamento das nosas potencialidades, e en que medida esa lingua extensa no mundo, pois pode ser de cara ao futuro tamén un factor sobre o que apoiar as nosas estrategias de desenvolvemento. Quero dicir con isto que el ten unha visión dos problemas económicos moi estructural, diríamos, moi holística, moi tendo en conta as diferentes dimensións do problema do desenvolvemento económico, non cunha visión estrictamente economicista, pero hai, dentro de todos esos factores que el contempla e incorpora na súa análise, hai dous que el poñía, creo eu, no centro do seu diagnóstico, e que son os dous que hoxe siguen estando, do meu punto de vista, no centro dos nosos problemas. Un é o que el chamou a marxinación do capital, el chamaba, denunciaba a centralización financiera como no gordiano do desenvolvemento do noso país, e analizaba a importancia crucial que tiña o uso do aforro propio para impulsar a formación de capital e o investimento dentro do país. E, polo tanto, creía que, entre tanto, o país non fora quen de xestionar autónomamente ese fluxo, o seu aforro e a súa canalización cara ao investimento, pois
habería moitas digamos, moitas dificultades para poder poñer en marcha realmente un proceso de desenvolvimento. E ligaba iso de forma moi directa coa propia centralización financiera e política do país, coa centralización institucional. E, por outro lado, poñía outro problema como central, que é o problema de Madrid. Nese sentido, dunha forma, eu creo que moito máis concreta e plástica do que adoita facerse cando se fala do centralismo e do Estado español como, digamos, unha carcasa que dificulta ou que impide o desenvolvimento do noso país. El facía moito fincapé na importancia xustamente desa metrópoli, dese centro do sistema que el chamaba como foco, digamos, donde se consumen todas as enerxías da península, donde se consumen todas as enerxías, en particular do sector público, e, polo tanto, facía unha... eu creo que a súa obra contribúe a ver claramente que o problema económico do centralismo é, en particular, algo que ten unha cabeza, que ten un corpo que, co paso do tempo, justamente desde que Valentín escribiu hasta hoxe, pois colleu aínda moita máis dimensión, non? Que o problema da capital, o problema de Madrid como problema en si mesmo, non? Nese sentido, eu creo que estamos no momento, nestas alturas do século XXI, estamos no momento en que estes dous problemas, que para Valentín Paz Andrade eran o núcleo do problema do futuro do país e o núcleo do problema para o desenvolvemento de Galicia, están postos, a pesar de que hoxe temos institucións autonómicas, están postos casi nos mesmos termos nos que os poñía Valentín Paz Andrade. E con isto remato. Creo que o que está pasando co sistema financiero español, do sistema financiero, é unha pexa fundamental para o desenvolvemento do país. Polo tanto, hoxe como daquelas, a preocupación dos que creemos na necesidade de impulsar unha estrategia de desenvolvemento do país pasa por frear esa involución e por reconstruir un sistema financiero propio, que é certo que nas circunstancias actuales, a diferencia do que ocurría na época de Valentín, debería ser algo que correra a conta das institucións autonómicas que temos, que poderían ter competencias e iniciativas para, por exemplo, desenvolver unha banca pública que desempeñase ese papel, pero, en calquer caso, tamén é certo que posiblemente se as institucións autonómicas, estando como están controladas por xente que está empeñada nesa estrategia de recentralización do sistema financiero, pois non o fan, é posible que teñamos que repensar nos mesmos términos no que o facía Valentín unha iniciativa por abaixo de recreación do sistema financiero, dun sistema financiero galego que sirva para empezar a canalizar cando menos unha parte do aforro para a súa aplicación dentro do país. E con respecto, e con isto si que xa remato, e con respecto ao tema do centralismo e como problema fundamental do país, creo que estamos xustamente vivindo o momento no que, despois da certa ilusión, entre comillas, aberta co proceso de descentralización autonómica, neste momento estamos vivindo un proceso de cercenamento das competencias distribuídas no seu momento e de recentralización masiva de todas as competencias relevantes cara ao goberno central. É un proceso que está, obviamente, neste momento claramente
en marcha e que eu creo que é unha das tarefas que nos compre a todos os que estamos na liña de Valentín e do nacionalismo en Galicia, compre confrontar con absoluta rotundidade, non? Para impedir que ese proceso de recentralización se consume. Antes ben, deberíamos aproveitar esa exacerbación da contradición, pois seguramente para dar xustamente unha volta ao plantexamento do problema e apostar de xeito máis claro e definitivo por unha ruptura radical con ese sistema que se centraliza e recentraliza. Bueno, con isto creo que me estendín algo máis da conta. Perdonade un pouco que nese intento de ser sintético ao mellor me desperdiguei demasiado, pero en todo caso o que sí quero aproveitar para finalizar é decir que creo que hoxe os nacionalistas e os progresistas en Galicia están, digamos, invitados a ler a obra de Valentín para ver en que medida os últimos 40 ou 50 anos tiveron grandes cambios, pero ao final deixannos os principales problemas situados en términos moi parecidos a como se plantexaban hai 40 anos. Nada máis e moitas gracias.